Agustín Hernández, moi boa noite. Boa noite. Un placer recibilo de novo aquí no plató de Vía V e empezamos pola actualidade máis urxente. Cree que Rajoy vai ser capaz de formar goberno antes de que remate o verán? Hombre, vai ser e ten que ser capaz. Gañou as eleccións do 26J, igual que gañou as do 20 de decembro, polo tanto ten todo o dereito, a obriga, e estou seguro que será capaz. Que agarda do PSOE? Pois a verdade é que o PSOE co señor Sánchez é difícil de predecir, non? Está no seu peor momento, co peor resultado histórico, pero agardo, cando menos, que manteña unha visión do Estado que permita pois que o partido que gañou as eleccións poida gobernar. A verdade é que non sei se acertaré, porque a verdade é que eu sempre pensei que non habería eleccións o 26 de xuño e houbo eleccións, non? Terceiras eleccións entrarían nas súas cábalas? Non. Agarda entón que o PSOE acabe absténdose. Sí. 137 diputados, perdón. Como viviu esa noite electoral? Pois a verdade é que con moitísima incertidume. É certo que pois había datos que pois albiscaban que pois esa previsión de que as mareas tiñan moitísima forza non era tanto, menos movilización, menos presencia nos colexios electorais, alguna información ao respecto de dificultade para cubrir as mesas, non? Son datos que, bueno, a posteriori é fácil valorar, non? A priori non. Logo, despois, a verdade é que as enquisas a pé de urna eran, pois, terroríficas. A verdade é que eu tiña información ao respecto de que Podemos en España quedaba 100 diputados, non? E a verdade é que, bueno, foi un momento de moito parecido, en sentido contrario, ao 2009. No 2009 eu lembro que, percorrendo daquela os colexios electorais de Pontevedra, pois houbo un momento pola tarde que daba a sensación de que o Partido Popular non acadaba esa maioría absoluta sorprendente, non? E a verdade é que logo despois pois gañamos e gobernamos, non? Pois o día 26 de xuño foi parecido. Vostede foi alcalde dunha desas cidades que se chaman Cidades do Cambio, gobernada por un alcalde deso que se chaman As Mareas, estamos falando de Santiago de Compostela, como todos sabemos. Vostede se está dicindo nestes días que pincharon nesas cidades, é certo que o análisis dos datos indica que tiveron problemas en moitas outras cidades, pero no caso de Santiago foi efectivamente así. Vostede detectara nos tempos, nos días previos a que había un problema ca marca, ou que empezaba a ter un problema esa marca? Bueno, a verdade é que penso que non claramente, é certo. É dicir, penso que o alcalde de Santiago aínda pois ten grao de aceptación importante e probablemente pois esa falla de xestión que é evidente non ten o seu reflexo no día a día, por lo tanto, pois a perda de votos non sexa única e exclusivamente froito dunha ausencia de xestión diaria, que é o que acontece na cidade, pero sí que é certo, por exemplo, pois ese problema na movilización sí que era un problema que tiñamos detectado e que logo despois tuvo ese reflexo da perda de apoios clarísimo, unha falla de movilización, creo, do seu electorado, unha perda de ilusión en certa medida. Despois das eleccións municipais nas que vostede saiu da alcaldía de Santiago foi dos cargos do PP máis claro a hora de analizar o momento político que estaba vivindo o seu partido. Bueno, finalmente Mariano Rajoy conseguiu ser a única forza, o líder da única forza que subiu el número de votos con respecto a decembro. En estes momentos o líder que necesita o PP e o líder que necesita España, Mariano Rajoy, o presidente? Creo que os resultados acreditan iso. Agora non é o momento dese debate, está claro
claro que Mariano Rajoy mellorou os nosos resultados e estamos en condicións de gobernar, polo tanto é o que toca e a partir disso, lóxicamente, temos que mirar cara ao frente. É evidente que o Partido Popular tivo, e aínda pode ter un problema con cuestións como a corrupción, pero creo que eso está canalizado e agora, insisto, toca mirar cara adiante bueno, hacer as reformas que aínda o país necesita. Dice, tivo un problema ca corrupción, cree realmente que está resolto? Bueno, electoralmente temos pagado moitos membros do Partido Popular por problemas que en algún caso, como é o meu exemplo, foron alleos, non? Pero en todo caso foron da marca. Obviamente, pois eso tivo un reflexo nas eleccións locais, tamén nas de decembro, e probablemente agora menos, posto que penso que tamén os cidadáns perciben que é un tema que agora mesmo o Partido Popular ten absolutamente interiorizado, é un tema onde a exixencia da sociedade é moitísimo maior que fai un ano, 2 anos, e por suposto fai 10 anos, e por tanto temos que estar exactamente onde a sociedade pide que estemos, é dicir, sin asumir, sin permitir ningún tipo de corrupción no seo do noso partido. Sí, pero os titulares siguen cheos de casos concretos. No entorno de Madrid siguen aparecendo cousas moi chamativas que teñen que ver cun xeito de entender o poder. Non sei se cree que eran casos aillados, como di moita xente do seu partido, ou un xeito particular de entender a política. A corrupción é unha cuestión das persoas e afecta a todos os partidos. Non vou utilizar o ti máis, etcétera, etcétera. O único que digo é que creo que agora mesmo no Partido Popular temos claro que aquel que fai algo ten que pagar por iso, obviamente. Camilo Nogueira, moi boa noite. Boa noite. Un auténtico placer telo de novo por aquí. É certo que temos unha excusa porque acaba de recibir hai uns días ese premio Trasalba, unha oportunidade, como decía, para falar devagar con vostede de cousas que están acontecendo que estou convencida de que lle preocupan especialmente, tendo en conta que son as cousas que lle levan preocupando en todos estes anos. Imos lembrar un pouco a biografía de Camilo Nogueira, nacido en 1936, como xa temos comentado, e con cousas na súa vida, na súa biografía, como esta que imos lembrar. Mentres España se partía en dúas metades entre sangre e lume, Camilo Nogueira viña ao mundo en Lavadores, hoxe barrio de Vigo, en 1936. Fillo dun escultor e dunha modista, foi educado na rebelión anti o réxime, no laicismo e as ideas de esquerda que herdou da súa familia. Bo estudiante, compaxinou os libros cos deportes, especialmente o baloncesto no Club de Estudiantes de Vigo, que chegou á primeira división. Conta el mesmo que os únicos partidos que existían na súa xuventude durante a dictadura eran os de practicar algún deporte. Os outros partidos, os políticos, tardarían en chegar, pero Nogueira traballaría para conseguilo. A súa estancia en Madrid nos anos 60 para estudiar enxeñería industrial permitirolle entrar en contacto con Tierno Galván, Aranguren e Ruiz Jiménez. Na capital forxou a base dun nacionalismo que afondaba nos agravios os que se tiña sometido a Galicia. En 1964 volveu a Vigo para traballar en Citroën mentres estudiaba a carreira de Económicas. Na factoría viguesa chegou a ser responsable da metade de produción da empresa, tarefa que compaxinaba cunha acción sindical que o deixou sen emprego tras as folgas de 1972 por participar na concentración dos traballadores de Bazán en Ferrol, que se saldou con 2 obreiros mortos. Pai do sindicalismo galego e da formación Galicia Socialista que acabaría confluindo no bloque, home de consensos e de palabra. O seu obxectivo era rematar coa división entre socialistas e comunistas, sempre cunha visión aberta e europeísta. Foi redactor do Estatuto de Autonomía e da Lei de Normalización Lingüística e pasará a historia como un dos deputados autonómicos máis activos durante as primeiras 3 legislaturas da autonomía, labor que exerceu primeiro baixo as siglas de Esquerda Galega e despois baixo o logo do BNG, en ambos os casos pelexando por defender a identidade política da súa terra. Moi chamativa foi a súa labor posterior como deputado no Parlamento Europeo a partires de 1999, unha cámara onde sempre falou galego, idioma daquela vetado no Parlamento Español. A través da presidencia do Intergrupo de Nacións sin Estado participou na redacción do Tratado Constitucional da Unión Europea. Militar nun partido moi belixerante contra a política de Bruselas fixo que a súa defensa do espírito comunitario destacase aínda máis. A súa vontade de integración volveu relucir na derradeira asemblea do BNG, cando apoiou a unión do nacionalismo e alianzas con outras forzas escindidas. Galicia é o gran amor da súa vida xunto coa súa muller Paz e as súas fillas Alba e Natalia, que o fixeron avó. En novembro cumplirá 80 anos, boa parte deles traballando pola defensa constructiva dun país mellor para deixarlle os seus netos.
Bueno, Camilo, 80 anos no mes de novembro, como comentábamos no vídeo, así que viviu os principais acontecementos do século XX, ese século XX no que aconteceron tantísimas cousas. Cando bota a vista atrás, bueno, como ve ese pasado? Todos eses acontecementos, bueno, pois tan fundamentais na historia contemporánea, que de algún xeito máis novo ou maior, formaron parte da vida de Camilo Nogueira. Diría que están moi presentes, ¿no? Non digo que pasaron rápido, porque sería mentira, pero que están moi presentes. E que podo decir máis, non? Adoito decir que no barrio que vivíamos nós, que era un barrio de lavadores, en Vigo, daquela, cando nacín eu, era un concello independente, como fora incluso Bouzas antes tamén. E despois, estando no Instituto Santa Irene das Travesas, eu teño a impresión de que eu non resultei afectado polo franquismo, non? O ambiente que vivía non é que me estuveran predicando continuamente contra o franquismo, incluso os acontecimentos da República, etc., aínda que meu pai descubrín despois por un fillo de Bóveda que formaba parte no 36 da directiva do Partido Galeguista en Vigo, non? Pero así como moita xente di, bueno, eu cando era neno, pois, os curas ou as monxas ou os falangistas e tal, me afectaron moito, non sei que, non sei quanto. Non sei por qué, a mí non me afectaron. O sea, máis aínda, eu penso que o Instituto Santa Irene pódese dicir que era un instituto laico. Unha especie de burbulla. Non sei, bueno, é o único instituto público que había en Vigo, había depois outros colexios privados, etc., os jesuítas, etc., non? Pero o ambiente non era de imposición das ideas do franquismo, que estaban ali, claro, nin a imposición de posicións religiosas non compartidas. Non sei por que foi iso, Non sei por que foi iso, ainda que é certo que a miña casa formaba parte en Lavadores de un territorio que foi chamado a Rusia Chica, e que a xente decía que chegara un momento en que isto acaba esperando a vitória dos aliados, posiblemente, non? O que pasa é que os aliados despois, no ano 45... Decidiron que era mellor non intervir. Claro, apoyaron a Franco e cambiou totalmente a historia iso, porque se chegan a votar a Franco nese momento, incluso a Guerra Civil contaríamoslo de outra maneira, non? Rusia Chica, decía que era o nome polo que era coñecido Lavadores daquela. Supoño que entón había unha certa... Supoño por os contrarios. Supoño que porque había unha certa militancia... Hubo as sociedades de lavadores, por exemplo, de toda Galicia tiña unha base fundamental en lavadores e hubo unha resistencia, de poucos días, unha resistencia, e bueno, o que pasa que naquele momento a xente que podía oporse aos militares foi aconsellada de que non se meterán en líos desde o propio poder de Madrid, porque que pretendían que aquilo non iba a ter recorrido e realmente a tuvo, non? De tal maneira que a resistencia galega realmente depois se fixo a través das guerrillas, etc. Pero quedou un pouso aí republicano, por así decirlo, pero cando digo isto, reflexiono desde hoxe, entendes? O sea, non son cosas que quedan esas experiencias na memoria, pero sí me quedou na memoria que eu realmente non tuve que superar... Non se sentiu agredido, digamos, non tuve que superar unha educación do tipo que antes describí. Off the record. Amiguitos y amiguitas, qué gustico da que todo vuelva a la normalidad. Ver al presidente en funciones, volver a la frenética rutina en funciones. Aparcar definitivamente en el armario la ropa de andar rápido y no tener que comerte la olla por las mañanas a ver qué camiseta de runner, ¿qué de runner? De fast walker te pones hoy. ¿Cuánto tiempo ahorrado? No hay placer mayor que plantarte en traje y corbata en Guadalajara con 30 y pico grados. El Rajoy de siempre había vuelto, no como Pablo Iglesias. Nos tiene preocupados porque como los soldados que vuelven de un conflicto, pues el líder de Podemos ha quedado tocado. A mí me impresiona. Incluso me acojona. Fíjense, esto era lo que veían los allí presentes. Porque pasar de ser partisanos a ser un ejército regular no es un desafío fácil. Y esto era lo que pasaba en la cabeza de Pablo Iglesias. Porque pasar de ser partisanos a ser un ejército regular no es un desafío fácil. ¿Mundo de los mortales? De que en la guerra de posiciones
a nosotros nos vaya y mejor. Pablo Iglesias. Que hayamos demostrado ser una máquina de combate impresionante en la guerra de movimientos. Los mortales. Se acabó el Blitz. Pablo Iglesias. Se acabó el Blitz. Madre mía, salvar al soldado Iglesias. Algún día acabará esta guerra. Menos mal que decíamos Rajoy sigue siendo el que era. Ahí estaba, hoy con verdades como puños. ¡Atención! Se necesita, por tanto, un gobierno. 1. Se necesita un gobierno y 2. Se necesita un gobierno ya. Y se necesita que ese gobierno se pueda formar a la mayor celeridad. Seguimos. 3. Y no solo necesitamos un gobierno. Y no solo necesitamos un gobierno, sino que 4. Y no solo lo necesitamos a la mayor celeridad posible. Y atentos porque si esto les parece redundante es que no conocen a Rajoy, porque no es que necesitemos un gobierno, no es que necesitemos un gobierno ya, y no solo es que necesitemos un gobierno, y no solo es que necesitemos un gobierno ya, sino que, atención, punto número 5... Sino que debe haber un gobierno que pueda gobernar. Ahí, quietos, paraos, que aún nos queda el 6º y definitivo punto para aquellos a los que se les ha quedado información por el camino ante tal compleja exposición de razones. Lo que podíamos traducir eso es en que se necesita un gobierno. Señoras y señores, es Mariano Rajoy, el auténtico, el hombre que le llevan de excursión a una fábrica de cervezas y ya es el típico que tiene que tocar todo, pero tocar además a lo bestia, porque hay cosas que le llaman la atención y es como los mosquitos con la luz. Vio ese contenedor de metacrilato con cebada y allí plantó el dedo. Y se quedó totalmente absorto. No respondía a estímulos allí con el dedaco pegado. No había manera, y aún después de un auténtico máster en cebadas, lúpulos, procesos, fermentaciones y demás detalles, su gran observación fue... En fin, ya sabemos que a Rajoy le gustan los conceptos simples. ¿Esos que son los malos? Aunque nada como Pedro Sánchez, que le ha entrado complejo de superhéroe y prefiere mantener ahora su identidad secreta. Y como Spiderman, Superman, Batman o Iron Man estaban cogidos, Pedro Sánchez es ahora Chiringuito Man, el hombre que defendía la justicia en alpargatas y boina blanca. Off the record. Hay una imagen muy polémica, muy dura que hemos visto cuando un grupo de antidisturbios trataban de detener a un manifestante. Hemos visto como algunos manifestantes les rodeaban y efectivamente agredían a un policía. Sé que esa imagen se ha utilizado para criminalizar a los manifestantes, pero tengo que reconocer que me ha emocionado. Si el domingo no te levantas de la silla para ir a votar, Pablo Iglesias puede acabar sentado en la Moncloa. Bueno, hablaremos tamén desa campaña en redes. Carmen Santos, moi boa noite, secretaria xeral de Podemos Galicia. Empezamos polo último, eso que tiña lugar esa tarde, esa reunión dos 3 alcaldes das Mareas. Tiña coñecemento dese encontro? Sí, que tiña coñecemento. Mo comunicaron o domingo, ao mesmo tempo que tomábamos un café, falábamos un pouco da situación actual da política galega estatal, pois mo comentaron. Que vos pareceu, que che pareceu a ti como secretaria xeral de Podemos? A min todas as iniciativas que sexan para seguir consolidando espacios de fraternidade, de seguir construindo política nos distintos espazos xuntos e que sirva para o que é o proceso de construción dun novo marco político, obviamente nunca nos vai parecer mal e a min, dende logo, tampouco. Chama a atención esa mesa de hoxe dos alcaldes das Mareas, que despois entraremos en detalles, pero hai outra mesa que é a mesa de En Marea, na que sí que está Podemos, que tense reunido nos últimos días despois das eleccións xerais? Non nos reunimos aínda porque estamos aínda ca reunións que son as nosas distintas organizacións que forman parte ou compoñen esa mesa de En Marea. Entón, canto xa rematemos o que son as roldas internas, tanto os órganos, neste caso de Galicia, como os órganos a nivel estatal, ou senón as eleccións xerais, pois convocarase a que a mesa de En Marea. O sea, que de momento non hai un análise oficial, digamos, por parte da estructura que representa esa candidatura, porque despois cada un... Vamos a ter moitas análises prácticamente iguais, porque xa sí que falamos con cada un de todos os asentes desa mesa a título individual, en conversas
como son lóxicas en compañeros de proxecto, o que non se fixo foi a reunión formal. Pero non é un pouco raro que tantos días despois, bueno, co que está caendo, ademais, cos resultados do pasado 26, que en moitos casos non foron os que aspiraban a ter, tanto en Marea como Unidos Podemos, non é raro que o órgano que en teoría reúne a todas as partes de Marea non tivera aínda unha reunión oficial? Non, non é raro, tendo en conta que tivemos que ter reunións cos nosos compañeros de Madrid, cas distintas confluencias, hai moito traballo que seguimos cada un de nós, tanto laboral como de labor institucional, como pode ser o caso de Rubén ou así, pois é lóxico que ao mellor non están acelerados os tempos, estamos un pouco analizando con rigor os resultados, pero, bueno, vai a ser inminente a reunión en poucos días. Vou repetir a pregunta, as palabras xustas de Pablo Iglesias. Vostede pronostica que se poden dar unha hostia de proporcións bíblicas na próxima convocatoria electoral? É que é impredecible o que pode pasar, tanto nos podemos dar, pois, esa hostia bíblica, que é unha maneira moi habitual que ten Pablo de falar, moi próxima á xente, que é como se expresa moita xente na rúa, ou pode ser un éxito rotundo, porque de feito xa hubo no sistema político español en tempos non tan pasados, máis ou menos recentes, como distintos partidos pois foron un pouquiño variando o seu resultado en tempo récord, tanto co pudo ser o Partido Socialista Felipe González como cando foi a repetición de cando se presentou as eleccións a Adolfo Suárez, aínda que é moi lonxe no tempo. Como rematou Adolfo Suárez, non sei se se queren comparar con él, precisamente. Eu creo que se refire a iso, non é compararnos a iso, pero, claro, o espacio electoral, o espacio político está moi cambiante. Estos 3 anos demostran que é máis cambiante aínda cando Podemos, pese a toda que hai un pouco de negatividade no noso resultado, a confluencia de Unidos Podemos que representamos os distintos territorios, pasou en 3 anos de non ter representación a ter 71 representantes, o cal é histórico en tempo récord. Pero non o que agardaban, en calquer caso. Por que 1 millón de persoas non foi votar a Unidos Podemos, no caso de Galicia, en Marea, porque supoño que son cousas distintas, ou vostedes asimilan unha cousa a outra? Bueno, todos formamos parte do proxecto de Unidos Podemos, que a unidade era o camiño, neste caso, de crear un proxecto a nivel estatal que pudera mudar a vida da xente. Incorpora en Marea, digamos, tamén a ese proxecto? Sí, todos somos o mesmo proxecto. E está convencido de que todos os membros de Marea dirían o mesmo? Eu falo por min. Eu penso que Xosé Manuel Beiras en Vigo tamén falou que el formaba parte de Unidos Podemos, entón creo que sí que estamos de acordo. Por que 67.000 persoas deixaron de votar en Marea, neste caso, aquí en Galicia? Nos comentamos a un pouco, aparte de eso, vimos comentando que temos que mellorar moito a comunicación, non solamente na campaña, agora mesmo estamos analizando que é unha comunicación que temos que mellorar semana a semana, de todo a nosa labor. En que fallou a comunicación? No tono, nas propostas? Eu creo que non explicamos ben as nosas propostas, a nosa folla de ruta, o que é o noso camiño, o traballo que fixemos, todo o gran avance que se fixo poñendo problemas de Galicia en riba da mesa en Madrid. Creo que nos perdemos moito falando de nos mesmos en vez de falar dos problemas da xente, que é para o que estamos aquí. Nós o que temos é que aprender máis a falar do que hai fora e non falar tanto do que hai dentro, que é realmente o que lle importa a xente. Felipe Criado, moi boa noite. Boa noite. César Parcero, moi boa noite. Hola, boa noite. Felipe Criado, coñecido xa desta mesa e desta casa, profesor de investigación do CSIC e director do INCIPIT, César Parcero, científico do CSIC e membro tamén do INCIPIT. A excusa para ter esta conversa que imos manter, que por certo ten apaixoado, como decía, medio equipo de Vía V, este Atlas Arqueolóxico da Paisaxe Galega que edita Xerais e que estades presentando estes días, un traballo diferente, un traballo académico, pero cunha vocación un pouco diferente. E a primeira pregunta que quero facer antes de coñecer un pouco máis cal é a filosofía deste traballo é, se tiveramos unha máquina do tempo, Felipe, foramos a Galicia de hai 7.000 anos, que paisaxe veríamos? 7.000 anos nos pon en un momento inmediatamente anterior ao proceso de artificialización masiva do entorno que comeza precisamente coa xenalización da agricultura, da gandeiría e, sobre todo, da construción dos primeiros monumentos artificiais, da primeira arquitectura monumental que ordena a paisaxe e que deixa para sempre a pegada humana na paisaxe. 7.000 anos nos pon inmediatamente na antesala deso, nun momento en que as sociedades xa están de feito intervindo sobre o medio, en Galicia, polo que sabemos, están intervindo moi activamente a través do lume,
para abrir pastos, para clarear o monte, eliminar o exceso de vegetación, e de algún xeito empeza a ser unha paisaxe que mostra o efecto humano presente, pero mostra dun xeito que aínda todavía silvestre, todavía, digamos, como se entende habitualmente, natural. Pero recoñeceríamos Galicia? A Galicia do presente? A ver, calquera resposta pode ser válida neste sentido. Eu me atrevo a decir que non, no senso de que todas as cousas que caracterizan a Galicia do presente, a ciudade, a urbanización masiva, a pesca, o litoral, e despois sacaron deso todas as cousas que caracterizan o agro, a Galicia agrícola, non están presentes nese momento. Nesa época. Bueno, César, por que decidides facer este libro, sobre todo, por que esa vocación interdisciplinar de abordar este asunto dende perspectivas diferentes e dende especialidades distintas? Por que? Bueno, porque a paisaxe é un obxecto de estudo moi complexo que involucra dende o punto de vista da arqueoloxía, pois eso, involucra o que as comunidades, os grupos humanos no pasado fixeron, pero tamén involucra os procesos que chamamos naturais, que tamén teñen un efecto sobre as formas nas que a paisaxe se transforma, se modifica e demais, non? Entón, realmente, a paisaxe se debe abordar dende a confluencia de varias perspectivas distintas, porque tendo unha visión únicamente arqueolóxica, pois deixamos unha parte importante deses cambios que ocorreron no tempo sin entender. Pero permitiu-vos esa confluencia de disciplinas diferentes, digamos, permitiu-vos chegar a conclusións distintas, máis sofisticadas, digamos, sobre todo este proceso? Eu espero que sí, agardo que sí. De feito, a idea un pouco é esa, como comentaba Felipe, por exemplo, co exemplo este do uso do lume para modificar a paisaxe e demais, pois moitos deses indicadores de acción do lume se detectan a través de procesos de estudo, digamos, que teñen máis que ver coas ciencias naturais, co estudio dos solos e demais cousas, pero logo a interpretación dese proceso ten máis que ver tamén con pôr en relación eses incendios que se detectan nos solos, pois co tipo de ocupación que hai no entorno, cos sitios arqueolóxicos do redor e demais, non? Entón, bueno, de alguna forma ese diálogo entre diferentes disciplinas, que é algo non sempre sinxelo de facer, é o que realmente permite, pois iso, crear ou contribuir a crear un coñecemento un pouco máis complexo que simplemente tendo unha visión puramente arqueolóxica. Felipe, o home adapta ao territorio, conforma a paisaxe, participa nesa conformación. Estamos no momento de maior hostilidade ca paisaxe? Sí, claramente sí, pola dimensión, pola densidade da intervención humana da paisaxe. Posiblemente houve outras épocas, non moitas, pero houve outras épocas con unha escala de agresión semellante a que podemos ter hoxe, pero non ca tecnoloxía e non ca densidade de poboamento que multiplica exponencialmente esta capacidade de agresión sobre a paisaxe. No libro recordades, César, que, por exemplo, Andalucía ten incorporada a paisaxe no seu Estatuto de Autonomía. Eu non sei se aquí somos conscientes do que significa a paisaxe galega. Hai unha lei da paisaxe, pero hai ferramentas suficientes, digamos, para traballar sobre ela, ter a relación correcta, xeitada con ela? Bueno, nos últimos anos se está poñendo bastante esforzo precisamente en entender mellor a paisaxe e intentar de desenvolver ferramentas administrativas, ao mellor, para xestionala de xeito un pouco máis axeitado, non? O que chamamos ordenar o medio e demais. Por exemplo, nos últimos anos, recentemente, se desenvolveu un proxecto de catálogo das paisaxes de Galicia e demais, que vai un pouco nesta dirección, non? O problema, bueno, neste ámbito, como en calquera outro, é que pode resultar relativamente sinxelo desenvolver estudios científicos que permitan, pois eso, caracterizar como son as paisaxes, como evoluíron no tempo e demais, pero logo pasar a cuestións máis políticas, máis administrativas, de regulación deso, é sempre máis complicado, sobre todo porque choca, no caso da paisaxe do territorio, máis concretamente, con algo tan concreto como a propiedade privada, os dereitos de uso dos sitios. Now we come to the thrilling final episode of our radio drama. Off the record. Amigos, amigas, good night to everybody. Hoy hablaremos del famoso Brexit, que empezó como empiezan siempre estas cosas, con un día de calentón. Esta vez el que se calentó fue Cameron, que es un tío así muy echado para adelante y siempre le ha costado aceptar sus propias limitaciones. Sabe que es un paquete jugando al badminton, pero aún así el hombre RQR. Sabe que es lamentable jugando al ping-pong, pero aún así RQR, para desesperación de Obama. Y como una vez y un poco de chorra le salió bien lo de los referéndums, pues saltó a la piscina con dramático resultado. Y ahora pues no te vale llorar ni andar de misericadas por ahí, amigo. Sorry.
Ni sorry ni 8 cuartos. Si en el fondo, al menos para nosotros, es un gustazo, que tienen que estar esas conversaciones entre el bipartidismo tradicional calentitas, calentitas. Si es que mira que eres tonto, hijo, tonto redomado. No podías parar quieto. Cállate ya, burro. Hay que preguntar al pueblo, hay que preguntar. Te dije, date quieto. Date quieto, pero tú... Sí, claro, a ti te voy a hacer caso, macho, que has llegado ayer y ya te están dando pasaporte. Ah, sí, tienes mucho tú Eres que malo. decir. Así más o menos debe ser. Pero bueno, ahí están los resultados y ya es tarde para plantearnos que a lo mejor hacía falta una campaña a favor del Remain con más peso. Yo que sé, aprovechar el croma ese que nos proporcionó su majestad y plantearle ahí un banderón para fomentar el europeísmo o, qué sé yo, una locura, formar un poco más a los votantes que se les veía algo perdidos. I would go back to the polling station and vote to stay. This morning the reality is actually hitting in. And the regrets are filling in of actually that we have actually left EU. The whole family this morning, even though the majority of us voted to leave, we are actually regretting it today. Tarde piaches, nena. O para que nos entiendan, tiramos de traductor y les decimos later piaches, girl. Pero bueno, que esto del Brexit no solo ha fomentado la creatividad a expuertas en periódicos, sino también en la calle. Y de todas las pancartas, nuestra favorite es esta que dice: esto es como cuando Gary Halliwell sobreestimó su capacidad como artista en solitario y dejó las Spice Girls. Pues palabra de Spice Girls, Reino Unido. Por Dios, tell me what you want, what you really, really want. I will tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I want to be the Prime Minister. Porque menudo pollo hay montado que nadie quiere hacerse cargo de nada y todo se escurre en el bulto que da gusto. Esto no lo salva ni un rey Arturo, que en cuanto sacase la espada y escuchase la voz celestial diciendo: Arturo, eres el nuevo rey. Estamos fuera de Europa. El país está dividido. La selección volvió a caer en octavos y aquí dimite hasta el apuntador. ¿Qué te parece? Qué rápido iba Arturo a dejar la espada donde la encontró, añadiendo un: Venga y que os den. Y mientras tanto hay por el medio el tal Nigel Farage, que de cara dura va sobrado, sacándose ahí su pedazo de autobús en campaña, diciendo que toda la pasta que se iban a ahorrar en Europa la iban a gastar enterita en sanidad. Y una vez que gana el Brexit hace la técnica envolvente maestra consistente en hacerse el loco. Can you guarantee that's going to go to the NHS? No, I can't. I mean, that was one of the mistakes I think that the Leave campaign made. Vaya fenómeno el tío. Y aún encima dimite. Dimite pero de líder de su partido, que no de eurodiputado. Claro, que euroescéptico sí, pero de algo hay que comer. Y además allí todos se lo pasan pipa porque son como niños en el cole, que un momento son BFF, o sea, Best Friends Forever. We'll be your friend. We will be your best friends in the world. Y al siguiente, cuando la profe no mira, se hacen las clásicas puñetitas. The British people voted in favor of the exit. Vaya bien. Y en el medio de esas Europas, la tercera Europa, la Europa de la corbata naranja con la que todos nos identificamos, que entre tanto nivel Maribel se pregunta: santo Dios, ¿qué habremos hecho para merecer esto? Off the record.